Bos días a todos e a todas. Somos Antía e Anabela, as directoras desta pequena obra titulada Tigres nas Mouras. Esta peza surdiu a partir da colección creativa do alumnado do primeiro de bacharelato de artes escénicas. Diseñámola con moito esforzo e ilusión e hoxe vamos a compartila con vos. Este é o noso primeiro proxecto escénico e a nosa primeira representación. Foi un proceso no que se implicou todo o alumnado de bachillerato de artes escénicas. E por iso queremos agradecerlles a súa dedicación para levar isto adiante. Tamén queremos agradecer especialmente a Rafa, o profesor de tecnoloxía, que axudounos cos elementos de escenografía e sen el o escenario non luciría tal e como ies ver. Tigres nas Mouras está inspirada nas lenguas tradicionais orais galegas. As mouras están representadas como unas mulleres velas que viven en ríos ou covas que... Estou bien? Sí. Sen máis, damos paso á representación. Esperemos que vos guste e que vos lo pasedes super ben. Deixadevos levar para a marxa nas mouras. Que cometa... Al final da actuación, se dá tempo, imos facer un coloquio, senón... Que comece a función. Sabíades que fai moito tempo o río Lagares chamábase Río Sal? A ver, rapazada, un pouco de silencio, por favor. Fixad as libélulas e prestad atención. Profe, pero é que as libélulas son parte da saída. Que sí, Breixo, que sí. Atende os parrulos, amo. Por favor. Oh, que bonito los patos. Vou tomar lista. Nerea Cela de Soutomayor, Presente. Breixo da Vila, aquí. Oriana Folgueira, Presente. Uxía Nieto, Aquí. Anxo Souto, ¿Qué? Anxo Souto. Eu. Ten cuidado con la coma. Ay, pero mírame. Sofía, pasa a niña Eli. Mira, Rams, parece profe. A ver, un pouco de silencio, por favor. Tendes alguna dúbida sobre Lagares? Pero que debíamos ter, profe, se isto é moi aburrido? Iso, contanos unha lenda ou algo que se así a saída farase máis entretido. A inventades un chisme. Buah, sí. Unha de medo. Aproveitando que estamos en Samai. Bo, pois. Agora que dicides, acaba de se me vir unha cabeza. Veña, sentádevos. Xa que estamos aquí, vou vos contar unha lenda sobre as mouras. Un día solleiro de verán, un mozo que pescaba troitas no río Lagares viu sentada nun penedo unha fermosa muller cun espello de ouro na man. Profe, estás mesturando os contos. As mouras non levan un espello, levan un peite de ouro. Sei, non? Iso era unha proba para... Sabes se estabas atentos? Préstache seguir, Pois, como dixe, a moura tiña un peite de ouro co que peiteaba os longos cabelos. Cando o pescador chegou á súa beira, a moura díxolle que levaba moito tempo ali encantada e que se a desencantaba casaría con el e o faría moi rico. Para iso, tería que procurar un prato cheo de abelás e ir partindoas unha a unha e tirar as cascas ao río, coa condición de que nunca podería ter medo. E tivo medo? Pois non. Cando partía a última abelá, escuitouse un forte estrondo e os penedos caeron rodando cara ao río, levando consigo ao home. De súpeto, unha enorme ave envolveu nun amoroso abrazo e salvouno de morrer afogado. A ave, que non era outra que a moza moura, transformouse ao instante na muller fermosa e por cumprir co desencantamento regaloulle ao home todo o ouro agochado nas profundidades do río Lagares. E acabaron a pasar. Ninguén sabe. Ninguén sabe se casaron, nin se foron ben felices, mais que me contou esta lenda, leva a ombro unhas perdices. Veña, imos pro campamento. Por sí.
só vou dicir unha vez. Todos a dormir, que mañá ás 6 ou 7 da mañá temos andaina polo monte. Non quero cambios de tenda nin trasnadas de ningún tipo. Di que sí, profe. Veño, vas ben. Noite boa. Que che parece saímos á tenda das rapazas? Sí, home. Que o que queres, amigo meu, é arrimarte coa uxía. Cala, pardo, que ainda che van escoitar. Que están aí ao lado. Para non ser as tíe. Deixa as queixas e imos para lá. Pero vos, que carallo facedes aquí? Cala uxía, que aínda te vais contar o profe. Iso responde ben. Que facedes aquí? A ver, é que... Vos sabedes que eu non quería quedar sola tendo a cobreixo toda a noite porque iso sabemos como é. Pensamos tamén que poderíamos celebrar esa mañá de outra maneira. Mirade, a pouca cobertura que hai conseguimos atopar unha taberna no maps aquí a 2 minutiños do campamento andando. Wow. E poderíamos mercar bebidas e facernos a nosa propia festa. Vaya trora máis grande, Anxo. Di que non quería quedar só na tenda. Que cagaba co medo. Mira, eu teño algo aquí que nos vai axudar. Verás. DNI falso. Eu penso que non é boa idea. Poderíamos perdernos polo monte ou que Xurxo nos pille fora das tendas. Ou ainda peor, que nos cace co DNI falso. Non sairíamos da aula de convivencia na vida. Erea, filliña, deixa de tagonear por todo e disfruta un pouco, anda, que nunca te ven facer nada divertido fora do instituto. Iso, Ereiña. Mira, co DNI pasa por real. Non se nota nada de nada. Fixemos o chat GPT este. A ver, imos ou non? A noite pasa e a taberna pecha. Veña, imos todos. Pero si Xurxo nos caza, non quedarei calada e irei falar coa directora. Iso, imos antes de que te maten as ganas. Imos a taberna. No breixo. Que falaremos. E sobre todo. A ver, quedad aquí que vou pedir. Que queredes? Eu un estil, grazas. Pero ti, queres ir de guai, bebo así? Mira, non sei, xeritas e peito. Pídete un. Ya veré por que pillas. E non esqueza o casmin a Coca-Cola, que xa nos coñecemos. Vai unha vez, anda. Sí. Unha puro. Rapaces, vos crede na historia esta das mouras? A mí dame moi mal corpo, porque Mercurio está en retrógrado. Sí, a verdade é que... Non, estás mal. Pero mira, mellor deixamos o tema, pero iso xa. Traio todo, non esquecín nadiña de nadiña. Trallares, Porto de Indios, Coca-Cola... Rapaz, que diste la volta. Dixen que non me esquecieron as bebidas. Moitas grazas, señora. Que non sei onde teño a cabeza. Non hai nada, raparijo. Onde vades estas horas da noite? Imos festexar o Samaín como a ben se merece. Como que de festejar? Tenga moito cuidadiño que non sabe que habitan salir as mouras. Pero que vi, señora? Que mouras nin que mouras. Escoitad esta bella facereme caso, por favor. Atendede. A ver. Hai moitos anos, unha rapaza chamada Sabeliña, que paseaba polos lagares, atopouse cunha muller fermosísima, duns longos cabelos que pediulle que apeitease. Sabeliña, pois obedeceu. E a muller en agradecemento meteulle algo dentro do seu mandil. Pero díxolle o seguinte: non besas o mandil ata chegar a casa. Que aguantou costas? Non foi ben. E
tiña no mandil? Pois se non recordo mal, pois só había carbón. Carbón! Foi máis carbón. ¡Su carbón! Como regalo de Reis de Breixo. Claro. Tal cual. Non me gusta nada, pero nada esta lenda. Sabeliña chegou despostar a casa. E ao chegar, volveu sacudir o mandil. Ata que de repente atopou algo oculto. Unha pedra de ouro. Carallo, aí sí que cambia o conto. Sabeliña, al lume de caranzo como unha estrela fugaz. Volveu a lagares, mais a muda fixo algo terrible. Prendeu-na por un pé. Que credes que fixo con ela, rapaces? Prendeu-na cunha corda. Vos, que dis? Cortoulle as uñas. Que dicides vos as dúas? Cortoulle un pé. Pero bruto. Eres parvo. Peor de todo o que dixeste. Peor. Sabeliña non cumpría comandado e a Moura estaba moi enfadada con ela. Así que colleuna e meteuna nun caldeiro de aceite fervente. Co caro que está. KFC. Nunca máis volvo a saber ser Sabeliña. Sabeliña, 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 Sabelón, derretida en afeitón. Sabeliña morta é por culpa dun pé. Bueno, señora, moitas grazas por a lenda, pero temos que ir yendo á festa. É tarde para xente como a vos. Peña, rapaces, disfrutade. Boa noite. Buenas noches. Está toda, non? Mira que contarlle iso das mouras son rapaces. Non xa. Sí, ainda parece que crees esas lendas de nenos pequenos. As mouras non existen. Iso non se saben escritos. Saen en moitos contos, e na miña lenda contanse moitas lendas sobre as mouras. Quería, ti se dicir esas cousas, que atraen malos agoiros e dan moitos chakras. A ver, a Elvas neste caso sí que ten a razón. Mais os chakras esos dos que fala ela son outro conto máis, igual que das mouras. Vanche comelo cos chakras como non cales de raparijo. Peña, mellor deixa o tema, que isto xa está. Isto non é nestí, vella garrafón bello. Ai, mareiña, que só ten un chisquiño de Porto de Indias, para que deixen terceiro fuciño e esteas máis tranquila. Isto, neniño, que xa estive non atenta. De que o breixo non se pasará co alcohol. Non se va a frutar nin unha chispa. Vais a ver igual, vou me emborrachar. Oh, Ereiña, miña xoia, que va? Mentre non me van a botella inteira, non se vai pasar nada. Como non eres o breixo, non vas a hacer. Eu non me vou ter esa. No, que va. Pois, se xogamos o xogo da botella. Buah, sí. Como se xoga iso? Ai. Sempre se esquenta. En un parece que este planeta non faz nada divertido con nós. Tens unha botelliña. Olle no medio. Tírala. Pues que lle toque. Tienes que picar. Imos dalo. Non me vas a picar ese parvo ainda? Oi, aposta? Que vai ser aposta? Veña, Anxo, nin que fósemos namorar por un chucho. Claro, claro. Ti con quen queres e con... Ai, xata. Iso, raparijo. Marchamos antes de que Anxo te pique con paixón. Sí. Que bo, amigo. Eu non tería ningún problema. Pero non imos recoller. As mouras van a noxarse con nós. As mouras non existen, as miñas dos xa. Mais nada. Volvamos ao campamento xa. Pero mira que son porcos estes rapaces. Ademais, con estos xoguiños estúpidos, E que o digas. Vaya porcalla de xeración. iso, non teño respeto polo monte. Ni por nós. E mira que se ha perdido.
Menos mal que chegamos, eu non podía máis con este peso morto. Nin lo cargaste ti soa. Bueno, Veña, mellor deixa de resbar que mellor imos dormir antes de que o Xurxo esperte. E tamén teño sono. Pensamos que se librarían de nós estes malandríns. Imos dar unha lección aos porcos estes. E se encheman estas mochilas con velas para precisamente, cara ayudo, moi boa idea. E se tamén lles deixamos un peito e un espello? Morrer con medo. Non serán tan imbéciles como para olvidar a nosa existencia. Pero que merda é esta? Non deixaxe o lixo no monte? Eu deixei. Non me explico que foi aquí. xa sei, foi idea para nos acusar co Xurxo. Pero que dis, tolo? Eu non trouxen nada. E se vos quisera acusar, xa teria feito. Me cago na cona. Podedes calar xa? Que é moi pola mañá. Isto non calma, a miña mochila está chea de pedras. Ben. A miña tamén é. E hai un espello. Isto son as mouras, que están anoxadas con nós. Ai, que guapos. Que moura así que é nada. Podes devolverme xa o meu fucking reloxo? En serio, que o camión, o grandísimo camión vai levar unha balleira que na súa fucking vida. Mía. Recollamos isto, anda. Xurxo non foi matado. Bo día, rapaz. Pero que está por callada? Xo podemos explicar, tranquilo, Nin explicación nin nada. Sodes uns irresponsables. Contaminando o campamento e ata bebendo alcohol na actividade escolar. Non se pode confiar en vos. E non se vos pode levar a ningún sitio. Vou informar deste comportamento aos vosos pais. E quero isto recollido cando volva. A ver, profe. Pero non nos vos poñer un parte, ou si? Este tonto. Calabreixo, que aínda levas outro para comer. Temos todos xa, como rescate un Pokémon. Recollamos todo isto antes de que Xurxo, antes de que as mouras se fades máis que a Xurxo. Por fin me credes. A ver, é que outra solución non había, diría. Eu non, eu tampouco. Isto é unha cámara oculta. Pois, se lles facemos unha ofrenda para limar o mal karma e ter un bo karma de novo? Dalle co karma, home. Sí, pagamos unha ofrenda para nivelar deste malvado. Non vai funcionar, pero veña. Se non queda doutra? Pois imos. A ver, Herbas, ti no medio, que é a que sabe. Perder o que? Esperádenos. E que se non corredes, Non son tan rápida como a ti. Bueno, poño de Va. Unha, dúas e tres. Oh, mouras, prometemos non volver facerlle dano ao bosque nin duvidar da vosa existencia. Non pasou nada. Espera.
Por lo menos podríamos hacer una story time en TikTok y hacer un amor. Sí, ese es bo. Vai ser viral, seguro.